Un ascenso de temperaturas, así comenzábamos esta semana, tal e como xes dixéramos nos nosos pronósticos, esa subida de temperaturas non extremadamente altas, pero sí que con calor nesta xornada, sobre todo subida das temperaturas máximas. En Cato Estado do Oceo, alguna neboa pola mañá, sobre todo nos entornos de Ribeira, e a medida que iba avanzando a xornada, pois, tendían a disiparse e xeral tiñamos oceos prácticamente despeseados en toda a comunidade. Ola, que tal? Boas noites. Continuamos con eses ceos despexados, en da que algún anevoa pola mañá sí que tivemos, pero foise disipando quedando quedando pues, esa nubosidade, sobre todo no extremo norte de Galicia. No resto, os ceos prácticamente, como poden ver, despexados alguna nubosidade de evolución. Facemos un repaso. Esos valores das temperaturas na provincia de Ourense, as máximas subían. Temos así valores máximos en Riba de Abia, os 34 graus, 33 en Ourense, medidas todas tomadas as 4 da tarde nas estacións de Meteo Galicia mínimas que, como ven, tamén eran valores bastante elevados desta casa mínima da Ciudad de Dúnese con esos 17ºC. En o resto da provincia, valores tamén moi semellantes a esa subida. Destaca o valor da estación que temos no barco que daba os 37ºC de temperatura máxima, valor moi elevado tamén os 34 en verín como ven, temperaturas máximas todas por riba de esos 30ºC. E as mínimas, como poden ver valores pues, bastante elevados tamén desta casa mínima, se hizo de línea de tan só 13 pero era mínima tanto que Castro Caldelas como no barco que daba nos daza 6 graus de temperatura. Imos ver xa o que sucederá na xornada do martes e que continuaremos con esa intrusión de aire cálido que seguirá a subir as temperaturas, sobre todo nesas zonas no que non nos fixo a xornada do lunes e xa podemos ver esa inestabilidade hacia oeste da Península Ibérica aí situada, esa vai ser a responsable sobre todo nos próximos días como vamos ver no modelo europeo Copérnicus, poderemos ver esa, como esa masa de aire do podo Sahara vai ir chegando e vai ir entrando estas son imaxes que ven comprendidas entre o luns e o que acontecerá o mércores, ata o mércores con esa masa de poe, e vemos como pouco a pouco comeza a subir e cada vez teremos pois, máis densidade de pó na atmosfera e teremos concentracións un pouco un chisquiño elevadas de cara o mércores, como nos indican os modelos que poden ver nas imaxes. Pois ben, esa intrusión de aire cálido vai facer que o non este moi despexado na provincia de Ourense teremos, ademais, pola maña, a probabilidade de algún anego matinal e en xeral nubosidade de tipo alto durante toda a xornada que non vai impedir o paso do sol pero como xe decimos vai ir aumentando a calima e iso vai facer que o ceo non este de todo despexado ademais desta nubosidade de, de tipo alto. Os ventos pois van a ser en xeral frouxos e serán de dirección bastante variable ao longo da xornada e as temperaturas suben as mínimas e as máximas non teñen grandes cambios ou poderían ter algún lixeiro ascenso temos aviso amarelo de Aemet na zona sur da provincia de Urense tamén no Miño porque as temperaturas aí en algúns momentos, sobre nesas horas centrais do día poderían superar os 37 graus, así que precaución nesas zonas. En canto ás mínimas, como xes decimos, pois pues, tenden a subir, así agardamos en Urense, xa unha mínima moi próxima aos 20 graus, con 19 de mínima de azoito en Rivadavia, tamén 18 en Maceda, 15 de mínima que agardamos en Sinzo, 18 no Barco, tamén 18 en Castro Caldelas ou en Tripes. Como poden ver, mínimas bastante elevadas, máximas, como xes decimos, non terán grandes cambios, pero agardamos unha xornada de novo de calor, 34 no Barco, 30 en Viana, 29 en Pobra de Tribes, 35 en Urense ou 34 que agardamos en Rivadavia. En Galicia nesta xornada, pois xornada de calor e de ascenso de temperatura, sobre todo aqueles lugares, como xe decíamos, no que non nos fixo as pasadas xornadas. Teremos pola mañá esos teos con máis nubosidades, sobre todo no extremo norte de Galicia, nubosidade que tenderá a permanecer, porque a circulación nesta zona seguirá sendo de ventos do nordés, no resto ventos será frouxo en todos os lugares, pero xa de dirección variable. Pola mañá, esas probabilidades de esas bretemas a mañá no interior tamén da provincia de Lugo que tenderán a desfacerse e teremos en xerar unha xornada con nubosidade de tipo alto en toda a comunidade. Temperaturas as mínimas tenden a subir no interior da comunidade, como vimos en concreto na provincia de Ourense e non terán grandes cambios. As máximas tenden a descender nesta zona atlántica, sobre todo no oeste, porque aí agardamos que a medida que vai avanzando a xornada comenzamos a ter nevos costeiras que van facer descender a temperatura e que incluso é probable que se espallen por toda a costa, incluído ese norte e ese oeste da comunidade. En canto a esas mínimas, como lles decíamos, pois valores que poden ver de 16 graus en Lugo, de 16 en Ferrol, 15 na Coruña, de 16 en Santiago, de 18 en Pontevedra, en Vigo. Máximas que tenden a subir, neste caso, nesa área norte, donde non subinan 32 de máxima, sí, que agardamos en Lugo, 25 na Coruña, 28 en Santiago, 28 tamén en Pontevedra ou en Vigo. En o resto da península, pois, teremos esa situación anticiclónica de temperaturas moi elevadas, levan moitos días, sobre todo na metade sur peninsular, con temperaturas moi elevadas, están a afrontar ahora mesmo unha vaga de calor, nos non podemos falar deso, porque as temperaturas, por sorte, para nos non son tan elevadas. Tenemos ceos, como poden ver, con nubosidade de tipo alto prácticamente en todo o territorio, e agardamos nubosidade de evolución ese sureste da península ibérica con probabilidade de algúnas choivas de carácter tormentoso nos arquipélagos ceos despeseados. As temperaturas As temperaturas nestas onadas seguen a subir prácticamente en todo o territorio. Agase ese tercio occidental, donde aí tenden a baixar ou non terán grandes cambios, pero no resto agardamos que sigan subindo podemos preguntarnos que vai pasar ata onde vai durar este calor e este episodio de calor, pois como xa contáramos algo a semana pasada, todo dependía dunha dana, dunha depresión e a niveis altos que se vai formar, que se está formando a estos momentos, e que vai ir pouco a pouco levando esa dorsal que vemos aquí anticiclónica, e que está a traer toda esa cantidade de calor, sobre todo do surra, e temos esa gran cantidade de calor temperatura, este é o modelo europeo a nivel de superficie temperatura superficie para o mércores, como ven os xoves, poucos cambios, ainda que que xa se empeza a viscar que esa dana vai pouco a pouco desplazando esa masa vai ser de aire cálido vai ser eh, non non vamos moitar non, moito sobre todo no interior de Galicia, máis na costa o Benres parece que as cousas xa comenzan a cambiar de xeito definitivo e o sábado cando os modelos nos indican que esa masa de aire cálido, como poden ver, xa se reiterará sobre todo dese terzo occidental peninsular, pero recorden que toda esta información iremos xa dando aquí día a día no tempo en Telemiño, vémonos mañá graciñas pola súa atención